para un taller artesán pequeno como o noso, onde facemos zocos, un calzado que estivo a piques de desaparecer, pois fai 10 anos era impensable vender zocos para o resto do mundo, non? Agora, pois, vendemos sobre todo para Europa, Alemanha, Suiza, Inglaterra, pero tamén para outros sitios como Nova Zelanda ou Perú, non? Isto todo foi grazas ás redes sociais e á nosa páxina web, a venta online, non? Temos un apartado onde temos unha galería de zocos que levan nomes todos de lugares e de sitios, de parroquias, canto máis pequenos mellor, non? Todos os zocos teñen nomes de lugares de aquí que é de onde saíron, non? Para min é impensable facer a comunicación en outra lingua, non? Xa que na que me criei e non tería sentido facer a comunicación en outro idioma, máis que no galego.